Rosa non pode ser afectada porque non é nin administradora de feito, nin administradora única, bueno, pois xa todo demais abonda, pero o que nos plantexábamos en primeiro lugar, que Rosa non podía pedir, unha das cousas que se dicía é que vostede non pediu o concurso. Rosa non podía pedir o concurso, o único que podía pedir o concurso era o padroado, e Rosa non formaba parte do padroado. E o padroado en maio-xuño de 2014 decide continuar a actividade confiando nun plan de viabilidade que nese momento foi redactado en xuño por unha consultora da Coruña, e por AT Consultores, e que foi logo modificado en novembro para obter desta maneira, en decembro do 14, unha subvención por saneamento financiero da Xunta de Galicia de 300.000 euros. Isto é moi importante, porque os centros especiais de emprego, como é o caso de Aspanas Termal, que era o único centro especial de emprego que tiña recoñecida utilidade pública, tiña recoñecido financiamento público, non, digamos que a insolvencia non funciona como nunha sociedade mercantil normal. Por que non funciona como sociedade mercantil normal? Porque o teu déficit patrimonial debe ser cuberto pola administración pública.